ao punto 7 de round de preguntas. Perdón, alcalde. Pido a palabra para solicitar a inclusión na orde do día de unha moción de urxencia. Explico as razóns. O primeiro é que despois da intervención no primeiro punto, coa aprobación de acta da sesión anterior, despois de que intervira o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Manuel Millán, e o concelleiro, perdón, Ángel González, pois decir que lamentamos profundamente que o señor González non decidise retirar as súas palabras, por eso non tiñamos presentado previamente a moción e queremos que agora se faga unha votación para incluíla de urxencia. Paso tamén a justificar esta urxencia coas seguintes razóns. No último pleno da Corporación, celebrado o 27 de outubro, os membros do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego fomos testemunhas do desprezo co que foi tratado o noso portavoz, José Manuel Millán, por parte do concelleiro do Partido Popular Ángel González, o insinuar que o señor Millán debería abandonar Moaña e marchar para o seu lugar de nacemento, Beluso. Constándonos, ademais, que non era a primeira vez que facía este tipo de manifestacións xenófobas. Como dicía, lamentamos profundamente que hoxe o señor González non decidise retirar as súas palabras da acta, xa que se realmente a súa intención non fora a deferir ao noso portavoz, non tiña máis que desculparse pola situación de malestar creada. Non estamos dispostos a tolerar que este sexa o ton no que se transcorran os plenos deste Concello e que se fomenten os veciños e veciñas unha dinámica de descualificación dos representantes municipais. O feito de amosar este desprezo cara a persoa que é na actualidade un dos concelleiros electos desta corporación é unha ofensa, e non só para os votantes do Bloque Nacionalista Galego, senón para o pobo do que foi alcalde durante 8 anos. Para todas as veciñas e veciños, entre os que se inclúen máis de 4.000 persoas que non naceron en Moaña, pero que escolleron este pobo para vivir, e os que vostede non recoñece os mesmos dereitos, como aquel de participar na vida política do seu pobo. Consideramos que as argumentacións para defender unha proposta ou unha idea non deben incluir alusións persoais ou familiares, ou difamacións, como as que tiveron que sufrir en varias ocasións outros membros da actual corporación por parte do concelleiro Ángel González, e que só demostran a carencia de argumentos sólidos. Houbo tempo suficiente para rectificar durante a sesión plenaria anterior, ao longo de todo o mes de novembro, e na sesión que se está levando a cabo hoxe, e como non se produciu a resposta que esperábamos, solicitamos se produza a votación necesaria para propoñer unha moción de urxencia, a moción de reprobación do concelleiro do Partido Popular, do Ángel Manuel González Riobó, por fin de facer constar públicamente o noso rexeitamento ao seu comportamento. Nós, como cumprimos exactamente o establecido por a lei, vamos a votar a declaración desa ausencia que propós neste caso. Votos a favor... Sí, perdón, creo que se vai a votar, exactamente, señor secretario. A declaración da ausencia. A declaración de ausencia para incorporación ao orde do día. E despois, se se declara así tal, pois procederíase a presentar a moción. Votos a favor da declaración da ausencia. 9 a favor. Votos en contra. Pasamos a moción. Paso a ler a moción de urxencia do Grupo Municipal do BNG solicitando a reprobación do concelleiro Ángel González. Na sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal celebrado pasado 27 de outubro, nunha das intervencións do concelleiro Ángel González expresou en forma despectiva o seu desexo de que o portavoz municipal do BNG, José Manuel Millán, se vaia de Moaña e volva para Beluso, a súa parroquia de nacemento. Estas manifestacións vena realizando de maneira reiterada noutras reunións municipais, últimamente nas comisións informativas. Ademais dunha falta de respeto continuada a un membro da corporación e representante elexido por miles de moañeses e moañesas,
Expresións deste tipo no contexto no que se producen demostran un desprezo absoluto de cara ás persoas domiciliadas en Moaña, aínda que naturais de outros lugares, que nestes momentos superan a cifra de 4.000 entre os inscritos no padrón municipal. A actitude despectiva de cara ao portavoz municipal do BNG, do concelleiro Ángel González, forma parte dun repertorio máis amplo de argumentos en que se inclúen as alusións persoais e familiares, as insinuacións difamatorias e, ocasionalmente, mesmo insultos. Varios dos actuais concelleiros foron víctimas e poden ser testemunhas da súa baixeza política e pobreza argumentativa. Toda vez que o concelleiro Ángel González foi requerido para pedir desculpas e retirar da acta as alusións arriba mencionadas, o que se negou no pleno do día 27 de outubro e reiterou tal negativa no pleno que se celebra o día de hoxe, dado que, polo visto, se considera no dereito a utilizar estas formas de expresión que consideramos indignas dun membro da Corporación Municipal de Moaña. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno a adopción do seguinte acordo. Reprobar as actitudes do concelleiro Ángel González en canto significan ataques persoais, ofensas, tratamento despectivo ou difamación aos demais membros da Corporación Municipal, requerindo para que no futuro axuste a súa conduta pública, en especial cando actúa como membro da Corporación ou representante do Concello de Moaña, as normas de cortesía e respeto exixibles a quen ostenta a condición de concelleiro. Moaña, a 1 de decembro de 2011. Intervención. Vamos a ver, eu creo que se pode dicir máis alto, pero máis claro non. Se esta é a maneira que teñen ustedes de facer oposición, Moaña vai a seguir, non vai a seguir afortunadamente porque está gobernando un partido popular, pero si non seguiría seguindo como estuvo nos últimos anos. Vamos a ver, eu non sei cal é a parte que non entendo que pregunten o señor Cámara, porque iso grava, ainda que ustedes nos grava os sonidos, está reflejado aí, mas está na arte. Eu non me vou a ratificar dunha cousa que eu non dixo. Eu ratifico-me no que eu dixo. Está ben claro, que ustedes non queiran entendelo, e queiran, non sei, parece mal que penso que na miña persona eu estou facendo e traballando por veciños, que ustedes non lle guste como se está traballando, problema seu, por iso están onde teñen que estar. Pero, se ustedes queren pedir a reprobación, porque supuestamente o que digo o señor Millán é que eu o mandei para Beluso, que ainda que así fora, penso que non é ningún tono despectivo, pero se non é despectivo, soberbio, chulo, racista, xenófobo, sinvergüenza, cagas cando falas, somatén, que iso son as súas palabras, e usted, nos 4 anos que nos últimos 4 anos estuvo chamando a todos os veciños, pois xa me dirá se eu teño que reprobarme usted o que habría que facer. Mais intervención? Sí. Ben, no pasado pleno eu efectivamente oín a expresión fora para web. Esa oída claramente, esa foi a razón pola que lle cedí no turno de réplica ao señor Millán para que volvera a decir o que se había dito antes. É certo que examinado o vídeo, como dice tal, hai un sí antes, é certo. Usted dice, sí se fora para web, é certo, non podo decir. Ahora, eu creo que ese sí tampouco é excusa para que o que realmente quería decir vostede e o viña repetindo, como me aseguran, das comisións anteriores, de que é un tema moi manido e moi socorrido pola súa parte, citar que o señor Millán naceu en outro concello. El xa se defende, xa chega el solo para defenderse onde quere vivir, xa chega iso. Si é certo que non lle gostaba a usted nada, señor Ángel, excusarse, facerse cargo da responsabilidade que lle dá ser concelleiro,
que non é un veciño usted calquera que poda andar dicindo o que queira por aí, é usted un concelleiro. Cando dino porque é concelleiro, porque foi elegido para iso, e por iso se senta aí e todas as decisións o escoitan, co respecto que lle deben ao seu cargo. Non é usted un calquera, é un concelleiro do Partido Popular. En todo caso, repítole, non oín o sí naquele momento, sí o direi no vídeo despois, e hai un sí antes de se fora. Pero é repetitivo, eu creo que non excusa a usted haber posto o sí, porque dixo exactamente o que creo que quería decir. En todo caso, sí que teño que recordar, señor Gonzalo, que por non querer atrancar máis o xa atrancado sistema judicial galego e por non querer meter en gastos ao Concello vía salarios de abogados, procuradores e demais, desistín de pleitear con usted cando me acusou de asesorar a un empresario local para comprar terrenos en Trigás. Que eu desistira de pleitear con usted porque me parece que era un canto sol e resolveríase dentro de 10 anos e o mellor, pois sería un asunto desagradable. Sí que é certo que usted tamén se deu, fixo o que quiso naquele momento, nin asistiu á comparecencia con o señor xuiz de paz, nin se retratou daquela acusación que eu sigo tendo hoxe en día e que aparece regresado nos plenos. Por esas dúas razóns, e no ánimo de que pare usted e algún que outro en esas actitudes que manteñen, é polo que vamos a apoiar a reprobación que en este momento o BNG está plantexando, votando en falta tamén que unha moción para que fai falta o noso apoio non fora polo menos comunicado. En todo caso, vamos a apoiar esta reprobación que lle plantexa o BNG. Máis intervencións? Non esperaba menos de usted. Menos últimamente se ponen de acuerdo. Pero hai unha cosa moi clara. Usted Víctor lo sabe tamén perfectamente. O señor Millán, eu me refiero a él porque é unha persona que tuvo a máxima responsabilidade no Concello de Moaña durante 8 anos. Entonces, non é evidente que hai que mencionarlo, pero él ahora mismo, usted estaba presente, bueno, usted no, que usted as comisións agora non hai ninguna, pero a súa compañera Marta, eu só ao nombraros, xa non quere mentir o nombre para nada. Eu, como concelleiro, tiño o dereito de expoñer, cando expoño, e nombrar o que foi alcalde durante 8 anos. El non quere que se o nombre para nada. E si di que estou enamorado dele, ahora, o di que estou enamorado dele, e ahora quero reprobarme. Está claro, señor Millán, que usted ten un problema moi grande. É un problema moi grande. A miña reprobación fixeron a os vecinos fai uns días, ou ese a miña, fai uns días, ou casi 6.000 votos. Esa é a miña reprobación. Non te pases. Intervención? Votos a favor? Non a favor. Votos en contra?